dado o comienzo do curso escolar, e como ano anterior, solicitamos a posibilidade de dar este servizo aos veciños de Narvares, Buido, da Gleixo, o Rieiro e a Igrexa. Eles volven a plantexarnos o seu malestar pola perda dun servizo de transporte público que existía no pasado. Por este motivo solicitamos ao Concello que estude a posibilidade de habilitar unha línea de transporte por esa zona e outras na que exista a mesma problemática, como no seu caso a creación dunhas axudas para estes vecinos. Este tema foi comentado xa aquí varias veces. A ver, este ano, cando a empresa iba a manter o servicio, e parece ser que os usuarios lle dixeron que preferían baixar eles os rapaces dado o coste que supón. Estaban cobrando 100 euros, cobraban 400 euros ao mes, e se eran máis pagaban menos, e eles estaban dispostos a manterlo, lle comunicaron á empresa que en principio os van baixar os pais. Entón, aquí, a pérdida da línea esa, pois hai moitos anos que se perdiu. Esperemos que agora no finales de 19 se vai a adxudicar concesionarias novas a todas as líneas de transporte da provincia, e nós temos feito nese aspecto solicitudes nese sentido. Incluso temos demandado unha línea de Orde Santa Comba, que nos parece importante para senón é moi difícil que unha empresa poida ser rentable facer un viaxe a Xeriz, Campo de Real, porque económicamente é moi difícil, e como a lei di que se non ten beneficios económicos non ten por que prestala, é a pescadilla que se morde a cola. Por que deixaron desaparecer? Xa fai anos que desapareceu esa línea. É igual, para a escola non iba a valer. Podía axudar puntualmente, pero para Santiago sí, podía axudar puntualmente, o mellor se coincidía un horario de entrada, pero o transporte escolar é diferente. Entón, en este momento, como eles dixeron que iba a fazer así, a empresa está esperando. Se queren, o fan. Mas o que non podemos facer é unha axuda de transporte escolar para rapaces de Rial. Habría que facer unha convocatoria para todos os rapaces de Valdeloura, e habría que buscar unha partida. É complicado poner 3 ou 4 líneas para... Entonces, se se considera oportuno, se queredes facer unha iniciativa nese aspecto, e sabemos cales son os rapaces que realmente non ten medios nin recursos para ir, non sei que saquemos unha línea, vai supoñer dinheiro, por nosa parte. Nós sacamos as axudas de transporte porque o transporte agora é gratis para os rapaces escolares, pero é gratis por onde pasa o coche, por onde non pasa. Entón, é o problema. Pero se se estima oportuno e temos os datos para unha axuda de transporte e hai recursos, nós estamos a ver que ten que ser para todos os rapaces de Valdeloura. Lógicamente, a intervención non nos vai deixar por outra cousa. Xa.